Operación. Pijama de corazón. Zapatillas violeta. Bata de lunares. A Rubén despertou mo amencer. Sentei na cama, mirei para a fiestra e refreguei os ollos ca man que agarraba o sobre da nota encriptada. Deixei no arrimada da almofada e estriquei os osos. Volvín deitarme e de lado vin o sobre. Saquei a nota e lina. De mañá, con síntomas de resaca, fame e poucas ganas de espabilar, seguía sin entender aquelas letras amoreadas. Erguínme. Elexín outro de aqueles vestidos maravillosos do roupeiro, uns zapatos xeitosos e unha rebeca entallada. Saín á rúa co papel na man, sen almorzar e sen saber moi ben a onde ir. Esperaba atopar unha das mulleres da noite anterior, parecían da clase de persoas ás que podía pedirles axuda. Fun cara ao porto, o barullo da oferta da demanda centraba a atención na beira do mar. O bar das sardiñas estaba baldeiro. «Bos días», saudou o camareiro desde un agocho. «Bos días», respondín. «Aínda está pechado», dixo. «Ah, vale», dixen aínda sin moverme. «Buscabas alguén?», pronto o verme indecisa. «Non, bueno, sí, as mulleres da outra noite», soltei por fin. «As de onte?». «Lidia ten unha tenda de roupa na rúa do barco, Carmela unha panadería na costa, e as outras traballan...» «Bueno, igual xa che chega con iso», crotou a indicación pensando que me estaba aburrindo. «Sí, moitas gracias», dixen. «Algo máis?», preguntou con paciencia ao verme desorientada. «Non, non, está ben así, moitas gracias», dixen mentras saía do bar incómoda pola miña torpeza. O que me pasaba a realidade é que non tiña nin idea de a que rúas tiña que ir. Pero de volta ao porto lembrei que de lonxe o pobo tampouco era tan grande como para non dar atopado unha tenda de roupa e unha panadería. Crucei entre cantos a baixa e berros de adxudicación. Os carros carexaban caixas de peixe fresco cara ao pobo. Acabado o paseo, cheguei á primeira rúa que pisara o día da miña chegada. Era unha costa. Busquei o nome da rúa nunha placa, nun sinal ou en calquera ferramenta de sinalética. Pero non. Nome non tiña, pero costa era. E a pan ulía aquel día. Non eran moitas casas. Collín ánimo e subín pola beira rúa da dereita, mirando a ambos lados para non perder a posible panadería. Letreiro non se vía, pero ulir ulía a pan. Pasei por diante dun escaparate pequeno, que non tiña nada á vista, pero deixaba ver un mostrador acristalado cheo de doces e cunha balanza de pesas en riba. Dei un paso para atrás e entrei. Había moita xente. Puxeume nunha esquina esperando a que o áxil despacho me permitise obter toda a atención da muller da noite anterior. «Hola», saludou con cordialidade. «Ui, que cariña de sono», dixo divertida. «Que che poñemos, unha naquiña de pan?» «Non, eu viña...», comecei a dicir. Ela mirábame cunha certa impaciencia provocada pola inercia de despachar na hora punta. Eu estirei o brazo cara ao mostrador e deille o sobre. Colleuno sorrindo, como se esperase que fose unha broma. Abriuno e desdobrou o papel. Puxo os ollos como a pratos. «Espero que non sexa a receta dunha empanada», bromeou. «Non, bueno, non sei. Atopei no onte cando volvín á miña habitación. Pensei que igual ti sabías que era», dixen. Ela dobrou o papel de novo, metiuno no sobre e devolviumo. «Seguramente é unha brincadeira de alguén», dixo. «Ou unha carta de amor», dixo unha rapaza nova que veu do fondo ca cara colorada e cunha bandeixa grande de bolos de leite. «Si, muller, si», dixo condescendente a muller que eu coñecía. «Pois igual», respondiu a rapaza algo ofendida. «Déixame ver». Obedecina porque parecía que sabía do que falaba. Sacou o papel do sobre e puxo os ollos como a pratos, igual que fixera a outra. «Bueno, Carmela», dixolle a outra. «Igual tiña razón, moi romántica non parece». A tal Carmela volviu mirar a nota por enriba do ombreiro da moza. «Sí, miña avoa contaba que cando andaba de moza co meu avó, tiñan que escribir as notas en clave para que non lle soubesen o conto aos pais», dixo Carmela. «Tamén o teño escoitado», corroborou a moza con convicción.